Esta mañá presentábase no Concello a quinta edición da travesía a nado Illa da Bensa. A actividade organizada polo Club Natación Boiro terá lugar este sábado 20 de agosto na praia de Carragueiros. A proba, que contará con varios percorridos dependendo da categoría, iniciarase ás 11 da mañá. Que contará con 3 percorridos, será este sábado día 20 a partir das 11 da mañá, un recorrido de 3.500 metros que dará a volta a Illa da Bensa, un recorrido de 1.000 metros e un recorrido de 200 metros. Contará de categoría máster élite para a travesía de 3.500 metros, infantil, alevín e popular para a travesía de 1.000 metros e un percorrido de 200 metros para os rapaces menores e de adaptada. Dende o Concello destacaron a importancia desta travesía, que chega este ano xa a súa quinta edición, e tamén o traballo que realiza o club. O Club Natación Boiro está facendo un traballo excelente como entidade deportiva. Eu, nos meses que levo de Concelleira de Deportes, o pude constatar personalmente, tiven a oportunidade de estar participando e apoiando o día que conseguiron ascender á segunda división no ámbito galego, e a verdade é que se está vendo ese empuxe dun club que está traballando de forma coordinada, de forma moi seria, e que está levando moitos deportistas no noso Concello máis alto do deporte da natación, non? A proba conta co patrocinio de varias empresas e casas comerciais da localidade, como é o caso de Clínica Dental Rebeca Ozores e Gealsa, que co seu apoio fan posible que poida realizarse. Dende Gealsa, dende o noso programa de Seguridade Social WISI, seguimos apoiando o deporte como unha forma de axudar o desenvolvemento dos nenos e nenas de Boiro e da nosa contorna para formarse en valores tan importantes como o esforzo, o traballo en equipo e a vida san. Ter ao noso lado clubs como Natación de Boiro é un privilexio, porque realmente o mérito é deles. A falla dun día para o peche das inscripcións, que poden realizarse a través da web de Galitiming. Na proba xa inscritos uns 132 nadadores, prevéndose unha participación próxima aos 200. A proba forma parte tamén do circuito galego en augas abertas da Federación Galega de Natación.